Miguel, que tal? Javi Torra, Radio Galega en directo no Galicia en Goles. Supoño que, bueno, sensación amarga no día de hoxe, partido igualado, casi como para un empate e ao final chega esta dura derrota. Como valorades dentro e como estades? Hola, boas noites. Bueno, eu incluso che diría que máis, non? Penso que fomos bastante superiores, sobre todo nesa primeira parte. Sí que é certo que na segunda se iguala un pouco máis, pero penso que as situacións máis claras de gol foron para nós. Como digo, doídos, creo que hai que estar orgullosos da maneira de competir do equipo, desa capacidade para meter ao Racing no seu campo. Penso que eles estaban moi incómodos e conseguimos xerar situacións para conseguir polo menos o empate e nese detalle pois a balón parado váisenos o partido e doídos. Simplemente agradecer á xente porque creo que desde o principio o ambiente que había no campo creo que foi espectacular e creo que nos transmitiron moitísima enerxía, creo que a sentimos e fomos capaces de darlle moitísimo ritmo ao partido desde o inicio e nada, hai que seguir nesta liña e penso que competindo deste xeito vai ser complicado que se escapen moitos puntos aquí na casa. Sí, hola Miguel, moi boas, Adrián Menéndez en directo en Radio Marca. Quería preguntarche por ese ambiente tan tenso que se viviu no céspede. Non sei como viviches desde dentro, se pensas que eso puido perxudicar o Deportivo e se agardabas un encontro así, sobre todo na primeira parte, tamén o que sucedeu no descanso. Un partido tenso, digamos, non? Hola, boas noites. Sí, eu penso que todos o esperábamos. Ao final hai moito en xogo, hai moita rivalidade, nestes partidos pois cando estás peleando por cousas grandes a tensión aumenta e non creo que nos afectase, non penso que estuvemos todo o tempo moi concentrados dentro do partido, sabendo que tocaba en cada momento e non nos deixamos levar por xa son moitos partidos tamén xogando contra o Racing, xa sabemos tamén que perfil de futbolistas teñen penso que nós tampouco caemos neso, creo que fomos bastante intelixentes e a verdade é que non creo que o partido se nos escapase por eso, non? Más preguntas? Aquí, Patri, e vamos a ir. Que tal, Miguel? Patricia, de Televisión de Galicia. Queríase preguntar polo gol que recibides. Coincide xusto despois dun cambio deles de dous xogadores, tamén coa entrada de Mella. Esa circunstancia puido afectar para a hora de defender ese córner? Boas noites. Creo que eles fano ben no sentido de que sacan moi rápido quizás tardamos un pelín en salir a tapar e despois tamén, como digo, eses pequenos detalles, non creo que tamén teñen a fortuna de que creo que pasa por debaixo das pernas de Zaka roza un pouco, tamén a desvía e acaba impedindo que Álvaro poda facer nada. Entonces, fútbol, situacións que moitas veces son difíciles de controlar, é verdad que hai que prestar atención ao mínimo detalle neste tipo de partidos veremos a xogada e trataremos de corrixir as situacións ou tratar de ver onde se pode mellorar para defendela dun mellor xeito e nada, pouco máis. Había moita ilusión neste partido, queríades dar un golpe na mesa, volver a engancharvos aí a parte alta. Queda moi tocado o Deportivo ou queda moi aupado o Racing de Santander? Porque xa vimos que pola celebración que fixeron parece que xa quedan aí arriba. Como ves esa situación agora? Eu penso que a súa celebración tamén está ligada un pouco ao que comentaba antes, coa tensión que se vive no partido, pero non creo que nos quedemos tocados, non? É verdad que hoxe estamos doídos, esta clase de derrotas, además, cando as consideras injustas, doen máis diante da nosa xente. Creo que nos apetecía celebrar unha victoria con esa ilusión que vivimos tamén os últimos partidos aquí na casa, con ese ambiente espectacular e vindo tamén de un xaneiro complicado que creo que estábamos competindo moi ben. Obviamente, xa che digo, hoxe é un día duro, mañá levantarémonos, queda moitísima liga. Creo que, como dixen antes, con estas sensacións, con esta conexión coa nosa xente, con esta maneira de competir, esta enerxía, creo que vai ser moi complicado gañarlle o por aquí e creo que con eso é o que nos temos que quedar. Pola miña parte, unha cousa só máis. Como está Jeremai? Porque vimos que coxeaba un pouco nunha última acción, nun esforzo que fixo.
Está ben ou... Bueno, supoño que sería tamén un pouco por a segunda parte, que sí que creo que tuvo moitísimas transicións ofensivas, supoño que ao mellor algunha molestia muscular, pero non creo que nada serio, non? Estaba tranquilo ahora no vestiario, non falei con el, pero penso que está perfectamente. Vale. Gracias, boas noites.